Ola, bos días a todas e a todas, o meu nome é Paula Gutiérrez Silva e hoxe vouvos falar sobre o teatro da xeración Nós. Para empezar, vouvos falar sobre este grupo e vouvos comentar as súas características. Ben, a xeración Nós é un conxunto de escritores galegos que concedeu á cultura galega unha altura intelectual que non tivera desde a Idade Media. O nome desta xeración provén do título da revista que publicaron, a revista Nós. Estaba composto por Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Antón Losada Diéguez, Florentino López Cuevillas e Castelao. Estes escritores, que tiñan unha rigurosa formación intelectual, realizaron un valioso traballo de estudo e fortalecemento da cultura e literatura galega. Con eles, a prosa galega sobrepasou o costumismo e o ruralismo e abriuse a novos horizontes, máis universais e ao mesmo tempo máis enraizados coa cultura galega. Unha das grandes preocupacións da xeración Nós, ademais de crear unha dramaturxia galega capaz de ofrecer produtos de calidade e que puidesen interesar a un público culto, foi tamén a renovación e europeización do xénero teatral. Os autores desta xeración foron os que por primeira vez tentaron chegar ao teatro galego as innovacións que se estaban producindo no teatro europeo do momento. As súas obras supoñen un esforzo por superar o drama de tema rural que tanta presenza tiña na dramaturxia galega. Non era un teatro pensado para a diversión nin sequera para a representación. Este teatro presenta influencia do teatro francés no uso de máscaras nos actores, co fin de individualizar o personaxe. Tamén reciben influencias do teatro da arte, que concibe o teatro como un sistema de artes diferentes: texto, música, baile, ritmo, luz, vestiario, etc. Tamén cabe destacar o teatro de máscaras. Aínda que esta obra foi escrita en 1934, non foi publicada ata 1975. Trátase dun corpus de 16 pezas breves compostas a partir das cordeadas de vanguardas surrealistas, simbolistas e expresionistas. Nelas, a música, a danza, a cor, a luminotecnia e a escenografía comparten un papel principal. Desde o punto de vista temático, son unha continuidade da obra narrativa de Pedrallo, isto é, a Galiza do século XIX, como núcleo integrador dos fidalgos, cregos, criadas, ilustrados, o mundo labrego, mais tamén o da bohemia e os intelectuais. Destacamos tamén unha obra de Castelao, autor incluído neste período, aínda que a peza foi estreada no exilio de Bos Aires no ano 1941. Os vellos non deben de enamorarse. É unha obra de gran espectaculariedade visual. O mesmo Castelao foi o escenógrafo, imaxinada máis por un pintor que por un escritor, como o propio Castelao acabou dicindo. Trata sobre os amores e a destempo dos vellos que se enamoran dunhas xoves mozas e interesadas, pero reflicte tamén unha profunda crítica aos esquemas e valores dominantes da sociedade: o amor e a morte, o poder do diñeiro, a fidalguía caducada, a obxectualización erótica da muller ou a hipocrisía e a mentira como código de relación social. Moitas grazas a todos, aquí remata a miña exposición e espero que aprenderades un pouco máis sobre o teatro desta xeración.